Salvamento Marítimo pide aos navegantes que extremen as precaucións ante a presenza de candorcas na ría da Arousa. Esta fin de semana rexistráronse varios ataques destes cetáceos a veleiros en diferentes puntos. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información. Antes, titulares. O bo tempo adianta a vendima en Rías Baixas. As primeiras adegas xa comezaron a recollida da uva. A Xunta pon de relevo o emprendemento feminino no marco do polo de Vilanova de Arousa. Dos máis de 200 proxectos atendidos, o 58% están impulsados por mulleres. Sanxenxo asa máis de 1.500 kilos de sardiñas para homenaxear os seus visitantes. Repartíronse máis de 3.000 racións de peixe para celebrar o Día do Turista. Aguiño acollerá o 7 de setembro a terceira edición da Andaina contra o cancro. O homenaxeado este ano será o patrón maior, José Antonio Santamaría. Estamos nas novas do día. Comezamos. Preocupación na ría da Arousa pola presenza das candorcas. Durante a fin de semana producíronse varios ataques destes cetáceos a embarcacións que navegaban pola illa de Rúa en Ribeira e tamén na illa da Arousa e no Grove, entre outros. Dende Salvamento Marítimo piden que se extremen as precaucións pola presenza destes animais. Non é a primeira vez que se producen este tipo de incidentes entre candorcas e embarcacións na costa galega. Ao parecer son bastante habituais. O que si resulta máis extraño é ver a estes cetáceos tan no interior da ría de Arousa. Durante a fin de semana foron varios casos. Un deles un veleiro de bandeira francesa o que se veu afectado cando navegaba á altura da illa de Rúa, en Ribeira. E houbo tamén outros episodios na illa de Arousa e no Grove, entre outros. Sí que nos preocupa, non? Preocúpanos porque, nunca se dou o caso de que entraran tanto para dentro dunha ría, tanto ao manso. Nós sí que somos conocedores de como actúan, de como traballan, porque traballamos principalmente pola parte do Mediterráneo e na parte nas rutas de Canarias. Sí que víamos, traballamos a Palometa, a fora, normalmente cando estaban as candorcas non collías un peixe, porque che sacaban todos dos anzuelos un por un, todo o día tiñamos que parar de traballar para que eles non comeran todo ese pescado, non? Non sei como facían, pero a verdade que estaba aí. O mal é hora cando empezan a atacar as embarcacións, hai un grupo aí, ou 2 ou 3 individuos dunha familia que están atacando as embarcacións, e hasta ahora nunca atacaron as embarcacións con motor, e agora xa empezan a atacar as embarcacións con motor, non? Antes eran os barcos veleros, os que tiñan a orza ou que polo timón, e agora xa empezan tamén a meterse cos embarcacións que teñen motor. Non sei hasta que punto estarán tan molestas, claro que nos preocupa porque impoñen e se collen unha embarcación pequena poden dar volta ou pasar calquera cousa. Parece ser que a presenza destes animais se debe á procura de alimento, atraídos polos bancos de sardiña no interior da ría. Sí, aquí en Castiñeiras, estamos aí pola Xuntairo, pola Meixida, no Grove, vese que están meténdose para dentro, pero é casi normal porque estamos vendo que tamén hai moitísimas sardiñas este ano, o bocarte que está metido dentro das rías, entón eles os que veñen é a comida, non? Estánse facendo avistamentos por detrás de Salvora, por aí a unhas millas de Currubedo, de moitísimas ballenas, golfiños, porque claro, onde hai alimento, eles van a alimentarse, onde está aparecendo ese crin e esa criña de peixiño pequeno, están vindo todos os cetáceos para aquí, non? Dende Salvamento Marítimo fan unha chamada a precaución para evitar, na medida do posible, incidentes de maior consideración. A piques de concluir a tempada estival, o balance do Servizo de Socorrismo nas praias do Barbanza é positivo. Foron poucas as incidencias graves nos areais da Bisbarra, a pesares da gran afluencia de bañistas. As intervencións máis habituais consistiron en curas de feridas, cortes ou picaduras. A mediados de setembro, a maior parte das praias do Barbanza deixarán de contar con servizo de socorrismo. A poucos días de rematar a tempada, o balance é bastante positivo, posto que non se rexistraron afogamentos, nin sequera nas praias máis perigosas de mar aberto, como é o caso das Furnas. Hasta ahora non tuvimos que entrar al agua a rescatar a nadie, pero sí que lo más fuerte que tuvimos hasta ahora fue una señora mayor que se cayó por las piedras, porque esta playa tiene bastantes piedras, entonces
debió pisar mal, se cayó y tuvimos que ir a hacer las curas, llamamos a la ambulancia. Esto fue al principio de julio, más o menos, o sea, a mediados de julio, por aí. A marxe das caídas en zona de Cantís, as principais incidencias son de carácter leve e están relacionadas con picaduras ou cortes. Picaduras de fanecas bravas, en los pies, niños, bueno, en cualquier edad, ¿sabes? Después también gente con astillas clavadas en el pie, picaduras de mosquitos, de eso, y nada, eso es lo general. Aínda así, os socorristas aconsellan non baixar a garda e lembran aos bañistas a importancia de seguir as súas indicacións para evitar asumir riscos innecesarios e gozar de xornadas tranquilas nas praias. Por lo general la gente sigue nuestras indicaciones perfectamente, pero bueno, sí que alguna vez tuvimos que bajar a llamar la atención a alguien porque pasan de todo y se siguen bañando. Si tenemos la bandera roja o así, lo hacemos por precaución y ellos se bañan igual, entonces tenemos que ir a llamarles la atención, ¿sabes? Que entiendan un poco por qué tenemos puestas estas precauciones. A vendima en Rías Baixas comezará antes do previsto, así o advirten dende a estación fitopatolóxica do Areeiro. O persoal técnico explica que o prazo para a vendima segue acurtándose e que cada vez está máis próxima. De feito, algunhas adegas xa comezaron a recollida da uva, entre elas a cambadesa Martín Kodax. En canto ao estado sanitario, explican que continúa a ser perfecto grazas á meteoroloxía, polo que todo apunta que a campaña será excelente. Así as cousas, os expertos do Areeiro alertan da importancia de prestar atención a calquera síntoma de botrite ante a previsión de precipitacións, máis aínda se as eirugas de abelaiñas, as avespas asiáticas e os paxaros incrementan a súa alimentación, xa que os danos na uva provocados pola súa actividade poderían dar paso ao patóxeno. Nas viñas onde aínda non se vai a vendimar porque a uva non está madura ou porque se trata dunha variedade máis tardía, aínda se poderían empregar produtos naturais como medio de prevención. A Xunta pon de relevo o emprendimento feminino no marco do labor do Polo de Vilanova de Arousa. As instalacións do Pazo de Vistarreal recibiron hoxe a visita da Directora Xeral de Traballo Autónomo e Economía Social. Marta Mariño destacou que o Polo vilanovés leva atendido máis de 200 proxectos. Deles, o 58% están impulsados por mulleres. Dos máis de 200 proxectos que leva atendidos o Polo de Emprendemento de Vilanova de Arousa, o 58% están impulsados por mulleres. É o dato que hoxe presentou a Directora Xeral de Traballo Autónomo e Economía Social. Marta Mariño puxo de relevo o labor do emprendemento feminino á hora de garantir o futuro e a competitividade do tecido empresarial. Dende o Polo de Vilanova hai máis de 200 proxectos en 9 meses de funcionamento do Polo, o que revela a clara potencialidade deste polo de emprendemento e do entorno emprendedor do área. Mariño visitou esta mañá as instalacións do Polo vilanovés no Pazo de Vistarreal. Aquí mantivo un encontro con dúas mulleres emprendedoras que están a ser asesoradas por esta iniciativa. Os polos de emprendemento, como sabedes, tratan de recoller todas as iniciativas que dentro do entorno do rural poidan ter os emprendedores da zona para permitir que se establezcan ou que permanezan ali donde les queren quedar. Revitalizar o rural. Después de poco más de 10 años, la actividad económica, empresarial, de formación que se da en este pazo, pues yo creo que si un día hacemos un estudio por habitantes, de luego estoy seguro que es el mayor de Galicia. Y sin habitantes es de los mayores de Galicia, entonces pues a seguir en esa línea. Unha delas é Sila Santiso, promotora da empresa DTF Galicia, dedicada ao deseño e estampaxe textil, serigrafía, detalles para eventos, trofeos ou corte láser de pulseiras, entre outros. Y la verdad es que me han ayudado bastante a buscar pues eso, la manera de hacer las cosas bien, de poder buscar una clientela adecuada a mi negocio y bueno, en general siempre están ayudando, siempre están buscándome las herramientas necesarias para hacerlo lo mejor posible. Pola súa banda, María Búa, que emprendeu coa empresa de viaxes Marousa Tours, coa que promove un modelo de turismo sustentable, anima as persoas que queiran sacar adiante os seus proxectos a recorrer o Polo vilanovés. El Polo fue una gran ayuda, la verdad que si alguien que esté emprendiendo pues me ve, de verdad no dudéis en venir porque para mí
mí fue ayuda, alivio. Yo venía aquí, bueno, Yolanda lo sabe, cargada de ideas, de muchas ideas de distinta índole, y ella pues me encauzó, ¿no? Na súa visita a Vilanova, Marta Mariño destacou outras iniciativas da Consellería, como a Bolsa de Remuda de Negocios, que busca conectar a persoas interesadas en vender ou alugar a súa empresa con outras dispostas a continuar coa súa actividade, ou o bono Remuda, orientado a facilitar a transmisión de negocios rendibles. Unha ferramenta que o que pretende facilitar o traspaso deses negocios que están en entornos do área, no rural, e que permiten que pequenos establecementos do comercio local non pechen e poidan traspasarse con facilidade, tanto para o que o adquire como para que o traspasa, e así pois seguir dando vida no entorno. O polo de Vilanova é un dos tres da provincia de Pontevedra, xunto cos de Silleda e o Porriño. Entre todos atenderon xa ao redor de 1.350 proxectos. O Executivo rianxeiro vende a aprobar as bases da convocatoria de axudas para a adquisición de material escolar destinada ao alumnado de educación infantil e ensino obrigatorio do municipio. A contía máxima das axudas será de 425 euros. O prazo de presentación de solicitudes será de 15 días hábiles a partir da publicación das bases da convocatoria no boletín oficial da provincia. Dende o Concello destacaron que na convocatoria correspondente ao curso pasado concederonse axudas por un importe total de preto duns 11.000 euros, máis do dobre que o importe correspondente ao curso 22-23, o que se traduce nun aumento de máis do 50% das persoas beneficiarias. Do 1 ao 4 de setembro volve a Pontevedra a mostra de cinema euroárabe A Mal en Ruta. Será no Teatro Principal, onde se proxectarán 4 ficcións e un documental que buscan achegar a sociedade árabe a Galicia, rompendo cos estereotipos e ofrecendo unha visión ampla desta cultura. Nesta edición, A Mal en Ruta aborda principalmente temas sobre a identidade, a resistencia cultural e as realidades sociais dos países árabes. Baixo o lema Existir e Resistir, a programación centrase na resistencia do pobo palestino e noutras historias de resiliencia en contextos de conflito e migración. Os filmes abordan temáticas como a situación de ocupación e conflito en Palestina, os dereitos da muller en Xordania ou a chegada de refuxiados a Europa. Así, as cintas que se proxectarán son The Teacher, Inshallah Walad, The Old Oak, Bye Bye Tiberias e To a Land Unknown. O acceso ao Teatro Principal é libre e gratuito ata completar a capacidade da sala. Todas as proxeccións comezarán ás 9 da noite. Esta fin de semana Vilanova de Arousa soará a blues. A vila acolle a 10ª edición do Festival Vila Blues. Será os días 29 e 30 de agosto co apoio dos concertos do Xacobeo da Xunta de Galicia. El cartel es un cartel muy abierto en cuanto a estilo, pero siempre basado en la música negra y por supuesto, pues siempre tenemos, yo creo que va a estar muy bien, que hemos querido que todos, que el festival fuera gratuito para volver a tener gran afluencia de público y la verdad que estamos... Lo primero, muy contentos con cómo nos está tratando Vilanova. É unha gran satisfacción pois ter dentro dese gran programa que son os concertos do Xacobeo, pois ter un festival tan específico como este, dedicado aos blues. Eu creo que pódese decir que é un dos festivais de blues máis importantes que hai hoxe en día en Galicia, e para nós é unha satisfacción doble recuperalo e que se celebre pois no Salnés, en Vilanova de Arousa, porque é un concello onde sempre que temos algunha iniciativa pois é moi ben acollida e os resultados pois son excepcionais. O festival conta con diversas localizacións espalladas por toda a vila: o Xardín Umbrío, o Parque do Cabo, a Igrexa da Pastoriza, a Praza do Parque, o Auditorio do Terrón e a área biosaudable do Terrón. Neles desenvolveránse un programa multidisciplinar aberto a públicos de todas as idades, con atardeceres musicais, masterclasses, conferencias, concertos, exposicións, proxeccións, mercado, entre outras. O cartel artístico está confirmado por destacadas
outras figuras do blues como Shirley Davis en The Silverbacks, The Blues Moonshiners, Los Deltonos, The Pontiacs, Adrián Costa ou Mad Martin. Pontevedra vibrou na fin de semana con algúns dos artistas máis recoñecidos do panorama nacional. O Festival Río Verbena celebrou a súa cuarta edición confirmándose como unha cita ineludible no calendario pontevedrés. Milleiros de persoas asistiron o venres e o sábado ao recinto do Pazo da Cultura para gozar do directo dos seus ídolos. Había ganas de festa e xa a primeira xornada non defraudou. Pasaron polo escenario do Río Verbena efecto pasillo, Coquemalla repasando os seus 40 anos de carreira, Andrés Suárez, co que foi o seu único concerto en Galicia, Loquillo, coa xira Corazones Legendarios, Big Noise e Xoel López, que subiu o escenario cun repertorio especial deseñado para a súa actuación en Pontevedra. O sábado o cartel estaba pensado para un público máis novo. Álvaro de Luna, Carlos Adnes e Nil Moliner puxeron o público a bailar durante unha xornada que abriu e pechou con talento pontevedrés, Javier Lago e DJ Sergio el Indio. Viviendo nosotros aquí, bueno, nos cuadra maravilloso genial. Que sea aquí, además Finales de verano, finales mediados de agosto, para despedirse, está. Claro, y además perfecto. Después de las fiestas aquí de las peregrinas, maravilloso, maravilloso. Intensa. Porque entre hoxe e de mañá son moitas horas, o que pasa que o cartel de hoxe nos chifla e mañá vamos descubrir un montón de xente, o sea que a ver que tal vai. Diversión, pasalo ben, como son todos os festivais de Galiza, bailar, aprender e coñecer grupos novos tamén. Espero que sea intenso, que vaya súper bien y nada. Un festivalazo, la verdad. Ya tocaba, ¿no? Y que pase todos los años y que cada vez venga más gente. Moito calor, pero ben, moitísimo, pero bueno, hai que estar en primeira fila sempre para intentar ver os nosos grupos e intentar aproveitar un poquinho, a verdade. A min encanta, vin o ano pasado por primeira vez e volvín este ano. Con mucha gana, la verdad. Estamos haciendo tiempo, a ver luego porque claro que hay como 4 conciertos que quiero en plan de todo, en plan hacer sprint de aquí para allá. Con calor, moito calor, pero mientras hai un pouco de sombra, ben, vámonos levando. Sí, home, hai que aproveitar mientras haya. Loquillo, Coquemalla, por supuesto, pero bueno, tamén nos gusta efecto pasillo, bueno, moito, sí, hoxe está moi ben. Aquí festa moi ben todo, sempre. E con ánimos, non? Moitos ánimos, sí, a ver se aguantamos hasta a noite, que xa os anos son os anos. É o seu primeiro festival e creo que é mellor vir un viernes que non un sábado que va a estar máis ataigado. Tempo para publicidade, voltamos de contado. $3.000 racións de sardiñas acompañadas de viño e auga repartíronse esta mañá para celebrar o Día do Turista en Sanxenxo, unha convocatoria que repetiu un ano máis o seu éxito, ateigando o recinto portuario da vila. Persoal municipal foi encargado de asar e repartir os 500 kilos de sardiñas cos que o Concello quixo render homenaxe aos milleiros de visitantes que escollen o municipio como destino para as súas vacacións. No recinto instaláronse varias mesas para poder gozar do peixe. Ademais, ao longo do Paseo do Porto colocáronse varios postos de artesanía. A proposta completouse con música. Na Praza Pascual Veiga actuou a banda de música de Sanxenxo. A xornada festiva seguiu xa pola tarde coa misa e procesión con tirada de fogos en honor a Sanxenxo. A actuación da Asociación A Viñadoira na Praza Pascual Veiga e a verbena co grupo Broken Pitch e a orquestra Fania Blanco Show na Praza do Mar. Cada ano máis xente, iso é verdade. O ano pasado foi un éxito total, este ano xa vedes onde chega a cola, pero é increíble, cada ano aumentamos un montón. De feito, o ano pasado, creo recordar que se compraran sobre 400 kilos de sardiñas, este ano son máis de 500 kilos. Sí, demanda sardina, de feito, mira, temos unha cola que chega aproximadamente sobre 100 metros de cola. Sabes o que pasa? A xente ven 2 e 3 veces. Eso quiere decir que las sardinas están buenas. Si no, no volverían, lógicamente. Las sardinas, fíjate cómo las hemos dejado. Hemos dejado, vamos, las raspas y eso, porque ha habido gente que se ha comido hasta la cabeza. Enterito. Muy bien. Todo ahí, sardinitas, vino, o sea, sí señor, muy buen ambiente. Venimos de siempre. Mi padre venía aquí ya y nosotras llevamos aquí toda la vida. Sardina, fiesta, todo, playa, todo, maravillosa, el tiempo, preciosísima la ría, que tenemos. Sanxenxo, qué bonito, andar de parranda, dormir de pé, comer as sardiñas, que sabe moi ben,
Andar en Sanxenxo, que bonito é. Boiro prepárase para celebrar as súas festas máis senlleiras. O vindeiro venres darán comezo ás celebracións na honra de San Ramón de Bealo, con máis de 260 anos de historia. Este ano suman un día máis. Serán un total de 6 xornadas de festa, coa romaría do domingo 31 como cita máis destacada. O venres 29 de agosto arrancan as festas con máis historia de Boiro. O San Ramón abrirá cunha disco móvil que dará paso aos actos litúrxicos da xornada do sábado, que contará tamén con verbena e sesión DJ. A semana anterior, desde a semana anterior do día 22, xa temos as misas da novena, que a xente que é máis relixiosa e demais xa acude a todas esas misas. E despois, unha vez remate esa misa que é ás 9 da noite, ten lugar todos os días para as 9 da noite, empezaremos cunha disco móvil grande, disco móvil Pirámide XL, co DJ Marcos Quintana, un pouco para ir amenizando, quentando motores, sobre todo pensando nese público máis xoven. E despois, o día 30, igualmente pola noite, seguiremos outra vez con esa disco móvil, tamén nos acompañará Tito Maverick, que é un veciño noso, un veciño daqui. O día grande será o domingo, cando o San Ramón volverá a congregar a centos de romeiros na Carballeira de Bealo, onde se celebrarán misas dende primeira hora da mañá, dando paso á sesión vermú e posterior xantar campestre, con sobremesa amenizada por Abeloura e Xil Barbeira. O día 31, como ben dixeron, empezan cas misas e sabemos que hai moitísima xente que é moi devota a San Ramón e hai unha aglomeración de xente importante, e despois hai esa comida familiar onde somos moi conscientes de que se unen familias, amigos, xente que ven de fora simplemente para pasar o día en San Ramón. O programa festivo continuará o luns e o martes con diversas orquestras, mentres que o mércores a París de Noia porá o broche final. Os que aínda queden con ganas de festa terán oportunidade de gozar do San Ramonciño pequeno o domingo 7 de setembro, con polvo e viño a prezos populares, animación musical e actividades para nenos. A Illa de Arousa despediuse onte da súa festa gastronómica do mar, unha cita que durante as fins de semana de agosto ofreceu diferentes tipos de marisco a prezos populares. Todo dende a carpa instalada no paseo marítimo do Cantiño. No menú 14 pratos co mellor do mar e da terra, dende empanada de atún e mexillón ao vapor, pasando por nécoras, zamburiñas, navallas ou camaróns. Unha vez máis, o Club de Fútbol Céltiga foi o encargado da organización desta 21 edición. O recadado destinarase a sufragar gastos de funcionamento da entidade durante a tempada. Calculamos sobre entre 1.500 e 2.500, dependendo do día, porque os venres un poquinho máis floxo, sábados é fuerte, domingo é moi fuerte. A estrella normalmente é a navalla e zamburiña, que salen, pero sempre moitas racións. O mexillón aquí de Ría de Arousa, que temos 2.400 bateas, pero aquí tamén temos as ameixas e as navallas que están poñendo, que eso é delicatese, non? É dicir, temos o mellor marisco non de España, sino de todo o mundo. E nada, disfrutando un pouquiño do día, e por encima acompaña o sol, pois que mellor sitio a Illa de Arousa, que mellor sitio Cantiño e que mellor manjares que temos na mesa. Moi rico, é a primeira vez que viñamos. Buenísimo, cada año repetimos. Ya comía marisco en la barriga las dos, y luego con 10 mercecitos vino una y la otra también. Ya comía marisco en la barriga las dos, y luego con 10 mercecitos vino una y la otra también. Pues hemos comido unas zamburiñas, unas almejas a la marinera y unas sardinas asadas. ¿Y qué es lo que más te gustó? Es difícil, las almejas están muy buenas, pero las sardinas es que están impresionantes. Esta mañá presentábase en Ribeira a terceira edición da andaina solidaria Aguiño contra o cancro. A cita organizada pola Xunta Local de Ribeira da Asociación Española contra o Cancro terá lugar o vindeiro domingo 7 de setembro. Aguiño volverá a camiñar contra o cancro. A cita presentada esta mañá terá lugar o domingo 7 de setembro a partir das 7 da tarde, con saída dende a esplanada portuaria. Está organizada pola Xunta Local de Ribeira da Asociación Española contra o Cancro. En ela agárdase unha participación próxima ás 500 persoas. Este ano homenaxearase ademais a unha persoa moi especial da localidade. Vamos a homenaxear a unha persoa moi especial,
unha persoa de Aguiño que loita por Aguiño continuamente e que soupo levar con moita discreción, con moita forza, con moito optimismo e con moita vitalidade compaxinar a súa doenza que tamén tivo recientemente co seu traballo. Esta persoa é José Antonio Santamaría, para el por unha ampla maioría o noso recoñecemento, o recoñecemento de todo o pobo de Aguiño. Faltame moitas palabras, agradecer en primeiro lugar pois que como non a Asociación contra o Cáncer non só de España como demais, sino sobre todo con moita alegría por recibir isto e ademais por ver que o traballo feito, non o meu, sino sobre todo o deles, o delas, que é por defender non solamente o pobo de aquí de Aguiño, que é o que nós todos queremos, sino a causa, que é unha causa que hai persoas que eu sei, no claro, hai persoas que sí o sinten, todos o sentimos, pero hai algunhas que tiran para diante, hai outras que necesitan a unha organización, a unha asociación como esta, é unha cousa moi importante porque ao fin e ao cabo pois une pobo, unha asociación, unhas con outras, e ao mesmo tempo pois dámonos de conta de que non estamos sós. Dende o Concello que colabora coa iniciativa animaron tamén a participar nesta andaina, xa que ademais dunha actividade deportiva contribúese a unha boa causa. Facemos un chamamento para que a xente acude o 7 de setembro porque todo o que se recaude como sabedes é destinado pois para as persoas que están doentes, as súas familias e tamén o máis importante tamén para a investigación. Agradecer pois a Asociación contra o Cancro de Ribeira destas iniciativas tan importantes como se fan en Ribeira ou como se fan agora neste caso aquí en Aguiño xa na súa terceira edición. As inscricións na proba xa están abertas. Ademais do Concello, a actividade conta coa colaboración de numerosas empresas e casas comerciais, así como diferentes asociacións locais, como é o caso do Xuventude de Aguiño e a Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño. O Concello da Pobra volverá a sacar o deporte á rúa este venres nunha xornada dirixida especialmente aos máis novos. A Praza Segundo Durán, as pistas do Castelo e a Praia do Areal acollerán exhibicións dos diferentes clubs deportivos do municipio e distintas actividades abertas ao público. O Día do Deporte na Rúa é unha cita xa obrigada no calendario estival da Pobra. Será este venres cando os distintos clubs e entidades deportivas do municipio darán a coñecer o seu traballo, con actividades e exhibicións que se desenvolverán en distintos espazos ao aire libre de todo o concello. A actividade dará comezo ás 11:30 pola mañán hasta as 2 e pola tarde será de 6 a 9 da tarde. Farase na Praza Maior en diferentes espazos como as pistas deportivas do Castelo e na Praia do Areal tamén se fará o de mar. A inscrición será gratuita e vai dirixido a todas as idades. Entre as disciplinas que se poderán practicar atópanse o atletismo, artes marciais, fútbol 3x3, baloncesto, bádminton, remo, tenis, hóquei, tenis de mesa, voleibol, xadrez, parkour. E a idea, insisto, é acercar o deporte a todas as disciplinas que este concello pois oferta e tamén aos clubs sirvelle un pouquiño pois para facer captación así dos rapaces. Tamén vai haber, como hai todos os anos, isto foise incrementando hinchables que teñen que ver cas propias actividades deportivas tamén para que sea pois non só deportivo, sino tamén un pouquiño de ocio para todos os que se acerquen. Pola tarde terá lugar ademais a 10ª edición do torneo de xadrez na Rúa, que dará comezo ás 4:30 da tarde na Praza Maior. Entre as 4:30 e as 7 da tarde terá lugar a realización do 10º torneo de xadrez na Rúa, a cargo do Club Xadrez Brétema, en colaboración coa Concellería de Deportes. O torneo disputarase baixo o sistema suízo a 6 roldas. As inscricións poderán realizarse a través do correo electrónico xadrezbretema@gmail.com. Tan só será necesaria inscripción previa para o torneo de xadrez. No resto de modalidades deportivas basta con achegarse á propia xornada para sumarse ás actividades. O Mirfac impúxose na regata Mar de Finisterre Trofeo Pitusa Sabín, celebrada esta fin de semana en augas da ría de Muros, Noia. A embarcación da Armada Española de Ferrol conseguiu facerse co trofeo por segundo ano, tras 2 xornadas moi disputadas.
Aínda que este domingo amencía con néboas e sen apenas vento, co consecuente risco de que non puidese disputarse a segunda xornada do Trofeo Pitusa Sabín Regata Mar de Finisterre, desenvolveuse finalmente sen incidencias, con todas as probas previstas para os Open e unha máis para o RC que non puideron completar o programa debido á nova entrada de Brétema que comprometía a visibilidade. Non foi este impedimento para gozar dun espectáculo deportivo e dunha proba moi disputada, que finalmente acabou por levarse o Mirfac. A embarcación da Armada Española de Ferrol, patroneada por Diego López, conseguía impoñerse na categoría o RC 1-3 por tan só 4 segundos, fronte ao seu rival máis directo, o Urbapazo Náutico de Cabanas, e o bon terceiro do Club Náutico Punta Lagoa. De un trofeo que ha sido especialmente disputado porque hasta el último momento no hemos sabido si ganábamos o no. De hecho, no nos llegaba con ganar, sino que teníamos que meter un barco por medio y solo por 4 segundos conseguimos meter un barco, con lo cual ha sido un final muy fuerte. Noso RC45 triunfo foi para o Bacor de Portosín, que compartiu podio co Deep Blue de Vigo e o Monterrey tamén de Portosín. Na categoría Open impúxose o Camping Ría de Arosa do Náutico Arousa Norte, seguido do Montaraz e do Monte Uli. Cos deportes rematamos o informativo de hoxe. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.